Ben, como BNG vimos de presidir unha comisión de Educación e Cultura na que se tratou especificamente o asunto da Banda Municipal de Música. A Banda Municipal de Música da Coruña leva arrastrando durante tempo problemas estruturais que teñen que ver coa dirección, coa cobertura das baixas, coa programación e mesmo agora co espazo no que actúan ou poidan actuar. Ben, pois todos estes temas hoxe se trataron na Comisión de Educación e Cultura e tratounos concretamente un membro da Banda Municipal de Música ao que, como BNG e como presidenta eu da Comisión de Educación e Cultura, pois chamamos precisamente para dar conta desta situación. O que imos facer con toda esta situación que se escoitou hoxe na comisión é elaborar unha iniciativa, que será unha iniciativa plenaria, coa que procuraremos que o goberno local se comprometa firmemente en solucionar estas cuestións, porque a Banda Municipal de Música é un dos valores culturais máis importantes que ten a nosa cidade, con máis de 70 anos de historia, cunha calidade musical absoluta e que permitiría que a cidadanía accedese democráticamente á música clásica e a ese repertorio que ofrece a nosa agrupación e ademais pois permitiría tamén que estas persoas, esta banda municipal, puidese realizar o seu traballo axeitadamente. Por lo tanto, como BNG é importante que haxa compromisos concretos do goberno municipal e iso é o que procuramos hoxe sacar na comisión, pero tamén procuraremos sacar coas nosas iniciativas.